Bueno, moi bo día, moitísimas grazas. Estamos hoxe aquí en Salceda de Caselas. Quero agradecer a Santi e a todo o Partido Popular de Salceda todo o traballo que están facendo durante todos estes anos, un magnífico traballo que se está vendo pois, nesa manipulación que fixo a alcaldesa de esquerdas deste concello. Unha manipulación que amosa o nerviosismo que teñen porque o Partido Popular chegue cada día a máis veciños e veciñas de Salceda. A alcaldesa representa o peor da esquerda neste concello, bueno, pois tanto tamén en Galicia como en España, non? Unha esquerda que pon a manipulación por riba de gobernar, a división por riba de unir, nada axuda a resolver os problemas dos veciños e veciñas e, por tanto, está aprobado que é un goberno que non é do Partido Popular. Nas eleccións do ano 23, o Partido Popular de Salceda gañou as eleccións con 2.400 votos e case o 46% das votacións. Pero un pacto de perdedores, como moitos concellos de Galicia, pois fixo que a esquerda se fixera co goberno aquí en Salceda. E agora estamos vendo pois a peor cara da esquerda. Unha manipulación burda e unha manipulación dunha foto na que aparecía o noso portavoz do Partido Popular e foi absolutamente eliminado con, bueno, pois non sabemos se Photoshop ou con que sistema, pero que está claro que o borrado desta foto perxudica a democracia. Isto é un ataque á democracia, é un ataque aos veciños e veciñas de Salceda e a todos os votantes do Partido Popular, pero tamén é un insulto á intelixencia dos galegos e galegas, non? Porque se son capaces de manipular isto, que non serán capaces de manipular? Estámoslo vendo estes días, ca corrupción que asola o noso país, como intentan, dende a esquerda, xustificar esa corrupción manipulando información, dicindo que é culpa dos xuíces, dicindo que é culpa da xustiza, dicindo que é culpa dos medios de comunicación, pero ninguén asume ningunha responsabilidade. E hoxe aquí, en Salceda de Caselas, pedimos que a alcaldesa asuma a responsabilidade desta burda manipulación e ten que dimitir. Ten que dimitir por rexeneración democrática, por vergonza do que fixo ou do que ordenou facer para borrar dunha foto ao noso portavoz. Por tanto, eu, como secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, hoxe veño aquí a Salceda a darlle todo o noso apoio ao noso portavoz, Santi Davila, e con el a todos os membros e a todos os simpatizantes e afiliados do Partido Popular en Salceda. Darlle moita forza, moito ánimo, e que no ano 2027 estou segura de que os veciños e veciñas de Salceda saberán distinguir entre o que é un goberno serio do Partido Popular que vai traballar para resolver os seus problemas e do que é un goberno absolutamente sectario e manipulador da realidade. Moitísimas grazas. Moitísimas gracias aos medios que aquí estades para cubrir esta roda de prensa que vos convocamos para trasladar pois, as decisións que leva tomado o Partido Popular de Salceda de Caselas respecto a esa manipulación da foto oficial sacada despois dun acto oficial no noso concello o pasado mes de maio e manipulada o mes de outubro pola parte da alcaldesa, donde mostramos o sábado pasado a repulsa pública a este feito, non só porque sacaran a Santi dunha foto, que iso sería o de menos, senón porque están eliminando a un cargo público, a un concelleiro da Corporación Municipal e, sobre todo, a un veciño que lle dá voz e visibilidade aos 2.411 veciños que nas urnas democráticamente nos apoyaron e nos votaron. Por tanto, estamos aquí para decir que é indigno dun goberno que se preste facer este tipo de manipulacións, como digo, dunha foto oficial despois dun acto oficial. Vamos a tomar máis decisións políticas nas vindeiras semanas e meses e quero hoxe aquí anunciarlles que vamos a elevar un escrito de amparo de rogarlle á señora valedora do pobo pois que nos ampare no noso dereito democrático de representar os veciños e, sobre todo, trasladarlle que con esta decisión da señora alcaldesa de eliminarme dunha foto a este cargo público, pois está, de algún xeito, tamén eliminando a eses 2.411 veciños dunha administración pública que é, en este caso, o Concello de Salceda de Caselas. Por lo tanto, este é o anuncio que facemos público no día de hoxe e que non será o último e que seguramente nas próximas semanas, meses, trasladaremos tamén á opinión pública as seguintes decisións que vamos a tomar por parte do Grupo Municipal do Partido Popular e do Partido Popular pois de Salceda.
Quero tamén agradecer moitísimo ao Partido Popular de Galicia, co seu presidente Alfonso Rueda á cabeza, e hoxe aquí, no seu nome, nos acompaña a secretaria xeral, Paula Prado, ao igual que a compañeira e secretaria xeral do Partido Popular a nivel de Pontevedra, Luisa Piñeiro. Ao igual que o presidente lugués, a todos eles moitísimas gracias polo apoio, e polo ánimo e polo empuxe que nos están trasladando nos últimos días e semanas a todo o Partido Popular de Salceda de Caselas. Por lo tanto, compañeira e amiga Paula e Luisa, e aos presidentes Alfonso Rueda e Luis López, moitísimas gracias, en nome dos compañeros que formamos parte do Partido Popular de Salceda de Caselas. E creo que con isto traslado perfectamente o sentir de indignación de toda a poboación de Salceda que non se ve representada por este goberno, que censura, que amordaza e que pretende invisibilizar, como digo, non só os 6 concelleiros que formamos o grupo municipal mayoritario da corporación, sino os 2.411 como mínimo veciños que representamos, e estou seguro que a día de hoxe serán moitos máis se foran as eleccións nas próximas semanas e meses. Espero e confío que este tipo de accións políticas indignas nos tempos que toca vivir non se reproduzan no futuro e que teñan un castigo político nas urnas nas vindeiras eleccións municipais de maio do ano 27.